Estamos aquí na croa de Outeiro do Castro, tamén chamado Castro de Acea, que pertenece a Baños de Molgas e Xunqueira de Ambía. É un poboado galaico fortificado de aproximadamente o ano 200-300 antes do cambio de era, no que hai un gran recinto fortificado, amurallado, de casi 3 hectáreas, que circunvala todo o poboado, e logo un recinto superior amurallado, que é a croa, que é a zona onde se desenvolveron as excavacións arqueolóxicas destes 2 últimos anos, e onde documentamos os graneiros ou hórrea galaicos que están agora excavados. O Castro da Acea é un dos poucos exemplos que temos hoxe en día da existencia de hórreos no noroeste da península, e por eso, quizáis no momento actual, é unha cousa bastante destacada, porque solamente nos aparecen na zona oriental do noroeste, nas actuais provincias de Lugo e Ourense, e tamén hai un exemplo no Trás-os-Montes portugués. Durante toda a Idade do Ferro, o que observamos é un pouco un incremento da produción de cereais. Tamén, sobre todo, dende mediados a finais do primeiro milenio antes da nosa era, encontramos tamén cada vez máis agrupacións de estruturas de almacenaxe. Isto significa, posiblemente, que se está acumulando recursos, estamos falando sobre todo de sociedades agropecuarias, polo tanto, non solamente o cultivo de cereais, legumes e a recolleita de froitos silvestres é importante como recurso alimenticio, sino que son recursos económicos. Bueno, pois aquí, cando chegamos, atopámonos esta plataforma, decidimos pois sondeala para ver onde podía haber estruturas arqueolóxicas. Fixemos unhas pequenas sondaxes valorativas que non nos aportaron ningunha documentación máis alá de unhas pezas de cerámica, e fixemos outra na que nos apareceron unhos muros. Entonces, pois, en base a esas sondaxes, decidimos plantexar a excavación arqueolóxica nesa zona. E entonces fomos abrindo o terreno, ampliando pouco a pouco, e fomos documentando unhas construcións pétreas singulares que hasta ese momento non tiñamos documentado noutras excavacións, nin noutras intervencións, nin tiñamos visto nada delas, e xa ao ilas descubrindo, pois foinos levando a que podían ser pois unha especie de almacéns, ou que técnicamente lle chaman hórrea, ou celeiros, graneiros, bueno, anteriores á época romana, non? Uns hórrea galaicos. Basicamente, dentro das estruturas de almacenaxe que encontramos nos castros, e tamén nos hórreos excavados ata agora, encontramos basicamente cereais. Os cereais máis importantes son o trigo, hai varias especies, entre elas a espelta, que neste momento é cando se parece que se introduce no noroeste. Temos tamén a cebada, e outro cultivo que tamén é importante de cereais é o millo miúdo. Atopamos tamén legumes, basicamente son fabas, non a que hoxe podemos entender como fabas, esa é a variedade americana, é unha variedade que se chama favóns ou faballóns, chícharos. E tamén atopamos o que é especies silvestres. Fundamentalmente o que se atopan son landras de distintas especies de carballos, de sobreiras, que se conservaban secas dentro das estruturas de almacenaxe. Son construcións semicirculares que teñen unhos piares de apoio para apoiar un estrado de madeira, onde iría almacenado o gran, e logo na parte inferior teñen unhos vans de aireación para que circule o aire constantemente e o produto máis ou menos aireado e salvaguardado de humidades. Tamén documentamos na parte inferior moitísimos collos de río de diferentes tamaños que interpretamos que podían ser para minimizar a humidade, non? Eses collos
serían quecidos ao lume, que logo meteríanse quentes por debaixo da estrutura de madeira e podían contribuir a minimizar a humidade do espazo. Construcións circulares pétreas que se asentan sobre a rocha nai e sobre unha cimentación máis ancha van construindo un muriño delgado para logo retranqueado para asentar unha trave de madeira todo alrededor e apoiar nuns piares centrales, e a partir dese retranqueo, unha vez colocada toda a estrutura de madeira, van levantando o resto dos muros. Todo eso vai cuberto con un estrado de madeira para poder guardar o cereal e que este aireado por baixo cos vans de aireación que posee o hórrea. Vale, os hórrea, que son os elementos constructivos máis singulares que apareceron aquí na Croa, según as diferentes piezas de cerámica que atopamos no seu contexto, poden datar entre o século II e III antes do cambio de era, ¿no? As estruturas de almacenaxe, ainda que solamente, basicamente, hoxe en día encontramos sementes ou froitos carbonizados, non debemos tampouco olvidar de que puderon utilizarse para curar carne, que é unha cousa que hoxe en día se fai moi habitualmente. O que pasa que non temos restos, e incluso para almacenar outros cultivos ou outros recursos silvestres, como son raíces, tubérculos de plantas silvestres que realmente non conocemos, pero si aparecen restos de tecido parenquimático que nos indican que estaban almacenando ou recollendo ou consumindo outras plantas que hoxe en día seguramente non pensamos nelas como un alimento. O castro de Acea, a verdade é que está a fornecer unha visión moi interesante sobre o desenvolvemento das comunidades castrexas no primeiro milenio antes da nosa era, nesa zona do sur de Galicia. De feito, aporta unha materialidade interesante que está reflectida nestes hórrea, nestas estruturas de almacenamento agrario. Entón, para comprender o alcance desas descobertas, hai que poñer un pouco no contexto diacrónico desde o surdimento dos castros até o que chamamos a segunda idade do ferro. Temos que ver que a emerxencia da paisaxe fortificada, cando surden os castros no noroeste de Europa, no século IX, VIII, antes da nosa era. Ben, até ese momento, no que se chama a Idade do Bronce, o que temos a nivel de almacenamento agrario son fosas excavadas no chao. Grandes fosas, grandes silos, que se impermeabilizaban con arxilas e que teñan unha grande capacidade en litros para guardar o cereal. E iso é moi interesante porque estamos vendo que esas sociedades prehistóricas xa comenzaban as comunidades a diferenciarse dentro de sí, é dicir, era unha incipiente xerarquización, é dicir, se había xente que estaba almacenando cereal, sería para distribuílo, para retelo. Entón, bueno, é un símbolo, desde o punto de vista dunha arqueoloxía marxista, un pouco o símbolo da plusvalía e do desenvolvemento da desigualdade social. Entón, vemos que había un incipiente desigualdade social nesa idade do bronce, de feito hai enterramentos individuais de guerreiros, pero todo ese mundo esmorece nese século IX cando surden os castros. Os castros realmente son monumentos creados para ver e ser vistos, para ser habitados, é un pouco unha metáfora da comunidade, en contra desa tentativa de división social que había con anterioridade. Apareceron zonas con moita cerámica, moitos restos de cerámica que seguramente serían cacharros de almacenaxe de gran tamaño, pois a mellor para almacenar cereal ou logo metelo dentro do hórrea. E tamén apareceunos unha pequena fíbula de omega e unha pulseira tamén entrelazada de bronce e moi singular tamén. No século IV vai mudar todo este panorama e cando, digamos, os habitantes dos castros conquistan as terras baixas e a conquista plena dos fondos de val, os castros cambian de ubicación, están máis orientados cara aos vales, como é o caso do castro da Acea, e entón estamos a falar xa dunha sociedade campesiña plena. O castro da Acea é moi interesante porque axuda a acabar con esa imaxe colonial do mundo castrexo. A que me refiro con isto? Que todas as innovacións tecnolóxicas ou os grandes avances civilizatorios do mundo dos castros sempre se interpretaron en clave romana. Non, pois estes castros como o da Acea, o da Arseriz ou o Monte do Castro Mesomaño están a indicar con datacións radiocarbónicas, con estratigrafías e con todo isto que facemos os arqueólogos, con datos obxectivos e contrastables que son realizacións endóxenas do mundo dos castros e que xa estaban a almacenar este tipo de cereal empregando esta arquitectura nun século IV ou III antes da nosa era.
Este é un hórrea pequeniño que ten os ocos de aireación para ir a airear, os apoios para as vigas de madeira, e aquí tamén apoiaría o muro, e aquí iría un estrado de madeira cubrindo todo isto, e logo o resto dos muros e o teito vegetal. E aí dentro é onde se almacenaría o produto, o excedente do produto agrícola. Isto, bueno, ainda sería un pouquiño máis fondo, o que pasa é que non quixemos agotar o estrato, porque senón quedaba isto no aire, e ao non ter a viga de madeira e tal, pois quedaba enferble. E como este ten, pois, este en concreto ten 1, 2, 3, 4, 5, 6 vans de aireación. Este rebaixiño é onde asentaba a viga de madeira. Aquí, e sobre aquí iría outra, todo alrededor, e sobre esa viga colocado o estrado de madeira. Vamos a quitar este canto relado, vamos a ver si ten pegadas de uso. Pois sí, mira, isto parece un machacador de morteiro. Pero así ten mogollón de pegada de uso nesta zona, para machacar o cereal no morteiro, e logo facer as tostas de pan ou de cereal. Aparecen con moita pegada de uso aquí. Dentro da idade do ferro, a agricultura castrexa era moi rica, moi diversa, pese a que ao mellor ten un repertorio de cultivos máis reducido que hoxendía, pero ten exactamente máis ou menos os cultivos que mellor se adaptaban tanto ao clima, tanto aos solos, tanto á súa sociedade. Aproximadamente hasta fai 50, 60 anos, pouca diferencia podía haber entre o modo de vida dun galaico que vivira nun castro ao modo de vida dun aldeán galego que vivira nunha aldea. O sea, sería unha economía de autosubsistencia, basicamente, ¿no? As comunidades labregas son idénticas en todo tempo e lugar. É dicir, nós temos traballado en Etiopía, na Puna Atacameña, en Chile, na Guinea Ecuatorial, na Galicia rural, e todas as comunidades campesiñas son moi semellantes entre sí. As comunidades labregas castrexas realmente reflicten unha historia de éxito, porque temos que ver que foron comunidades que xeneraron un mundo novo, que é a paisaxe fortificada, nese século IX, VIII, antes da nosa era, e que previviron prácticamente ao longo dun milenio, ¿no? Con unha serie de cambios tecnolóxicos, interactuando con procesos de hibridación, aculturación coas comunidades mediterráneas, bueno, crearon unhas formas culturais moi orixinais, ¿no? Pero estaban perfectamente adaptadas a un medio que nunca sobreexplotaron. Esa é unha lección que eu creo que podemos aprender tanto do mundo dos castros como tamén das nosas comunidades rurais tradicionais antes do grande trauma que foi a migración masiva nos anos 60, ¿no? Sí, bueno, basicamente, os sistemas de almacenaxe que hoxendía entendemos para os cereais son os mismos que había naquela época. Non cambiaron, tanto hórreos, almacenaxe por aireación, incluso os silos ou a ausencia de oxígeno, exactamente o mismo. Está moi ben estruturada, ou se pensamos hoxendía na agricultura tradicional que houbo ata fai 50, 60 anos que os está desaparecida, cada época do ano ten o seu ciclo de traballos. As landras na Idade Media máis ou menos foron sustituídas polas castañas, ou que hoxendía son as patacas, é un pouco o que ven sendo equivalente no momento. É un recurso que aproveitaban dos carballos, as seleccionaban, as curaban, e ao estar almacenados durante moito tempo, as moían e as utilizaban para facerse unhas fontes clásicas, pan ou posiblemente gachas ou outro tipo de alimentos. Está claro que cando ti fas unha intervención de posta en valor dun xacemento arqueolóxico con excavación, sinalización e tal, queres que repercuta na economía da zona onde intervés. En eso vai enfocado, non? En xenerar recursos que poidan atraer turismo, que poidan xerar pois tanto actividade económica na restauración da zona como no comercio,
como en outros ámbitos, non? E hoxe en día temos un pouco unha concepción dos castros moi vinculada ao que é a arqueoloxía e un pouco a tradición da historia última, que pensa un pouco nos castros como espacios celtas, como patrimonio, pero todo eso estáse continuamente a resignificar. Non entendemos exactamente o que é un castro hoxe en día que o que se entendía fai 20 anos. Ben, estamos nunha crise de pandemia, nunha crise global mesmo alimentaria, e hai moitas leccións que temos que aprender destas comunidades campesiñas protohistóricas, pero tamén das nosas comunidades labregas galegas, non? O campesiñado sempre se moveu nun paradoxo, é dicir, por unha banda manexa sempre un ideal de autarquía, de autosuficiencia. Un hórreo é a mellor metáfora material dese ideal de autosuficiencia, non? De ter alimento seguro e dabondo, non? Para reproducir por exemplo, ese ciclo da vida, non? Pero de outra volta, as comunidades campesiñas precisan tamén dos azos comunitarios, da colaboración, por exemplo, para levar a cabo, sobre todo en reximes demográficos, por exemplo, nas zonas de Galicia onde había un cultivo extensivo de centeo, as familias eran moi numerosas porque facía falla unha grande mão de obra, é dicir, era unha maquinaria perfecta que se baseaba precisamente na autosuficiencia, pero tamén nos azos comunitarios. E eu creo que esas son as leccións que debemos aprender hoxe en día. Estamos nun momento no cal incluso parellas novas están volvendo das grandes capitais onde emigraron os seus avós ou os seus pais en Madrid e Barcelona e están retornando a bisbarras rurais galegas, non? Porque, bueno, dalles tamén unha seguridade ontolóxica ou como unha certa seguridade vivir nestas paisaxes, non? E estamos voltando precisamente a esa revisión da maneira que teñamos de depredar o territorio. É dicir, estas comunidades xamais depredaron o territorio, era, digamos, un modelo de explotación perfectamente racional no que se combinaba a explotación do monte coa explotación do fondo de val, é dicir, ciclos de barbaito longos, bueno, todo un modelo que a modernidade, a falsa modernidade, pois considerou que era atrasado e primitivo. Posiblemente a agricultura foi a primeira gran revolución do ser humano. Por qué? Porque iso obrigounos a cambiar a nosa maneira de pensar, de producir e estar no medio. Hasta ese momento éramos sociedades de agricultores cazadores que se desplazaban en grupos pequenos. A agricultura fixo que eses grupos cada vez se concentrasen, se tuvesen maior poder en conxunto e todo o que conocemos hasta fai 2 días está base unha revolución da agricultura fai 10.000 anos. Entón, bueno, neste século XXI, nesta nova década, esta pandemia eu creo que está bueno, obríganos un pouco a repensar e a revitalizar o rural, non desde o punto de vista tecnocrático dos fondos europeos, do turismo rural, do desenvolvemento, senón a volver rehabitar, non? Estas ruínas e este abandono, pero rehabilitalos de cara ao futuro, non? Os hórreos pasaron de ser unha estrutura utilitaria, meramente utilitaria, pero ao mesmo tempo tamén tiña a súa significación de prestixio. E hoxe quedan reducidos máis a unha simboloxía do que debía ser a Galicia, un pouco o noso mundo ideal cara ao pasado. E o Castro é un pouco así tamén, os dous conversen no sentido de que os dous son unha expresión dunha Galicia idealizada. A miña avó era da Cea, non? Entón contaba de que unha noite que sentiron un ruido moi grande que pensaron que marchara o Castro para baixo. E foron mirar e que non pasara nada, iso contábamos moitas veces, non? Cando eu era neno. E despois, pois, deuse o caso de que como tiñamos ali á beira, pois ás veces ibas para ali para o monte e tiñamos máis que ali, e tiñamos vacas, e entonces eu miraba por as paredes e sempre encontraba algunha cacho de rodas desas do muiño, non? E sempre había cerámica por a parte de abaixo. Cando pois, eu iba para o monte, rendíamos tempo, pois andaba mirando por ali. Incluso se había algún petroglifo. Hai unha pendiente que onde levanta para a parte de arriba e aí sí que ás veces aparecían cachiños de pedras así como moi traballaditas. Sabíase que era un castro, era máis. Os que o sabían. Ou os que o sabíamos, mellor dito. Hoxe en día estamos en un momento de revolución tecnolóxica, pero as nosas maneiras de pensar, as nosas formas de entender o mundo non teñen que ver ca lógica agraria.
Ese é algo que empezou a desaparecer fai uns cantos centos de anos, pero que sobreviviu hasta ahora. Entón, o problema é que agora mesmo, cando a sociedade quera, bueno, o problema non, a realidade é que cando agora mesmo a sociedade quere pensar na súa evolución no futuro, non vai a pensar na agricultura como base. Por esa é a gran diferencia co pasado. De feito, a agricultura sostible ou a permacultura, ese tipo de cousas, buscan unha relación ca terra, unha relación ca terra renovada, pero non é a mesma relación que a terra que había. Ao final, todos somos fillos do noso tempo, non inventamos nada, todos estamos no noso momento. Os zorros, a verdade, son un pouco este símbolo desa autosuficiencia destas comunidades que sempre miraban ao futuro con optimismo, e unhas comunidades nas cales, por exemplo, os castros sempre foron sitios interesantes. Os castros nunca foron abandonados en Galicia, foron reocupados por capelas, por romerías, houve procesos de recristianización, mesmo incluso a día de hoxe, ainda se seguen facendo festas nos castros, non? Porque segue a haber ese vencello, esa ligazón entre o pasado e o presente, porque son comunidades labregas que habitan a mesma paisaxe porque a construíron ao longo de 3000 anos, cada unha coas súas diferencias, e entón, bueno, todo este legado non podemos vivir de costas a il, e eu creo que reactivar esta historia e este modelo de habitar a paisaxe creo que é unha das ferramentas que nos permitirán abordar este futuro de incerteza e incertidumbre no que estamos vivindo, non?